E un día, pois, empecé a facer versos, así como que me apetecía. Eu creo que, aínda secretamente, non os ensinaba a ninguén, eran sobre as miñas cousas. Foi así. Logo, no instituto, tiñamos algún profe que nos animaba a presentarnos algún concurso literario e tal, gañei algún premio. Aí xa tería, non sei, 14 anos, 15, e logo xa seguín escribindo. Como aprendestes? Pois un pouco o que decía, a verdade, foi dunha forma natural. Aprendín lendo, eu creo, aprendín porque me gustaba ler e gustábame ler poetas. Foi a forma de... O sea, a poesía non creo que se poda aprender como se aprenden as matemáticas, non? É algo que como que che ten que entrar e apetecerche, botarlle imaginación e soltarte, non? Con liberdade. Eras boa estudante no cole e no instituto? Sí, era normal. Pero eso que quere decir? Que as poetas son chaponas? Por que estudache xornalismo? Pois porque me gustaban as letras, me gustaba escribir, daquela, pois, aínda era unha profesión bastante digna, logo foise perdendo un pouquiño, agora non é moi non está moi ben vista a profesión de xornalista, e quedan poucos xornalistas, digamos, de xornais, que era o que a mí me gustaba, non? Escribir nun xornal. E quedan tamén moitos menos xornais que cando eu estudei xornalismo. Como chegaches ao ensino e por qué? Pois cheguei un pouco de forma azarosa, porque eu nunca quixen ser profe, porque os meus pais, os dous, eran profesores. Entón eu sempre rexeitei ser profe. Estudiei xornalismo, quería traballar de xornalista, pero logo de pasar así por diferentes medios de comunicación, gabinetes de comunicación, logo estive nunha cooperativa que se chama Numax, que facía traballos de comunicación tamén. Pois pasou a pandemia e moita xente se reconvertiu. Foi o meu caso. Farteime un pouco da comunicación, xa non do xornalismo, sino do traballo de comunicación, de redes sociais, que tiña que traballar tamén bastante nelas e así, e decidín probar a ser profe, e a verdade é que me gustou. E así seguín ata hoxe. Pois, non sei, levo poucos anos, como podedes ver, dende que foi o COVID ata hoxe. Gustache dar clase? Sí que me gusta. Temos aquí da biblioteca do noso centro 3 libros de poesía, dos cales eres autora, pero cantos libros publicaches en total? 5. Logo tamén participei nalgunha antoloxía de varias escritoras e escritores, poetas, algunha homenaxe, por exemplo, pois nun libro de Rosalía de Castro, pois tamén hai algún poema meu inédito, non? Que non forman parte deses poemarios, deses 5 poemarios, que son só meus. Tes tamén varios premios, cales son? Pois esos teño que mirar, pero, a ver, por exemplo, do último libro, gañou o do Pen Clube. A ver, gañar un premio, en Galicia hai bastantes certames poéticos, e hai moitos poetas tamén, moitos poetas vós, sobre todo mulleres, novas. Bueno, é unha forma tamén de publicar, non? Gañas o premio e ademais dunha axuda económica, moitas veces ten o premio de publicar, non? De xa non ter que mandar o libro a unha editorial, sino que o premio en sí mesmo che ofrece publicar o libro, entón está moi ben. Por eso, bueno, moitas veces era unha forma, eu e moitos poetas que publican gañan premios para acceder á publicación do seu libro. Neste momento estás traballando nalgún outro libro? Pois, nestes momentos, xusto, sí, acabo de acabar de traballar nun libro que me levou moitos anos, e un libro de soños, alonxas un pouco da poesía así máis convencional, vai ser o meu próximo libro, estou moi ilusionada. Non sei para cando sairá, pero
Pero sí, traballei moito tempo, anotei soños moitos anos, e logo escollín a forma na que quería contalos, porque tampouco un soño por un soño, non? Ten como unha lóxica moi diferente, e aínda que eu sí que tiña algún poema que partía dunha idea dun soño, este máis específico pertence un pouco á literatura onírica, non? Que hai toda unha tradición de escritores e escritoras que se dedicaron a escribir os seus soños. Cal é o teu método de traballo para escribir poemas? Ningún. Eu creo que un pouco queda en min esa nena que escribía polas noites ideas cotidianas, non, de diario. Entón pode ser unha intuición, unha idea, unha imaxe. Sempre hai como unha semente da que nace despois o poema. Pero o método non é outro que sentarse e deixala que vaya medrando, non? En que Nada, sí. en que se inspira a túa poesía? Pois en todo. Teño, a ver, algún libro, por exemplo, o libro da Alicia, fala da miña bisavoa Alicia, entón ese é un libro como máis centrado pois nunha persoa, pero no resto hai moito traballo de memoria bueno, pois de infancia, de soños tamén, como vos dixen antes. Logo teño unha poesía, creo, moi imaxinista, moi de imaxes, non, como casi de fotos, non, de ideas que nacen dunha imaxe, de algo que ao millor non entra dentro da linguaxe de palabras convencionais, non, que coas que estamos acostumadas a falar no día a día, senón pois da propia linguaxe poética, que para min é como unha linguaxe dentro da linguaxe. Non sei se me explico ou me estou liando un pouco. Parece que ademais de poeta tamén es música. Iso parece, era era máis que son, agora estou un pouco parada nese aspecto. Sí, tive un grupo que se chamaba Atrás Tigre, un grupo de pop en galego, porque, bueno, eu toco piano e nese grupo pois tocaba os teclados e os sintetizadores. O que pasa que agora mesmo non estamos en activo. Xa sabedes que os grupos custa mantelos, sobre todo cando non somos profesionais, non nos dedicamos non vivimos da música, digamos. Entón, pois cando tiña máis tempo, sí que podía dedicalo máis ao grupo. Agora mesmo non. Era algunha forma o traballo de poeta e de escribir poemas pode estar relacionado con escribir letras de cancións, aínda que tamén creo que non obedecen a mesma lóxica, non? Van un pouco por outro lado, teñen que estar máis atadas as letras de cancións ao ritmo da música. E na poesía, polo menos na miña poesía, que non rima, é máis libre, non? Hai outro tipo de rima interna, pero bueno, son como parecidas, primas, pero non é o mesmo. De cal dos teus poemarios senteste máis orgullosa? Pois eu creo que o que máis sonativo foi o libro da Alicia, o da miña bisavoa, pero a min o que máis me gusta, penso que é o último, Vestir a noite, que xa ten uns cantos anos, pero sí, foi como que máis traballei e máis me custou sacar, publicar. Dos teus oficios, profesora, poeta, música e xornalista, cal é co que máis te identificas? É que non son o meu oficio agora mesmo é ser profe. E os outros son, digamos, hobbies, cousas. Bueno, hobby tampouco é unha palabra que me guste moito. Son aficións, formas de vida, de disfrutar a vida que me gustan, non? De expresarme, de ser libre. Por exemplo, eu cando estudiaba piano nunca probara a tocar nunha banda. Cando toquei en grupo, encantoume esa experiencia. Pois, por exemplo,
identifícome moito con formar parte dunha banda. Pero é unha forma de expresión artística grupal, moi grupal. Sin embargo, escribir é moi persoal. É unha cousa que traballas ti contigo mesma, sentaste aí cos teus anxos e demonios, como quen di, a veces é duro. Bueno, exixe constancia tamén, e quitarlle tempo a outras cousas que a mellor son máis de resposta rápida, non? De máis placenteiras, digamos, así de primeira vista. Como muller, que é para ti o 8M? Pois a verdade é que o 8M está moi manida a frase, non? Pero debería ser todos os días. O que pasa que hoxe, o sea, non podo desvinculalo da idea de que nos están quitando moitas liberdades, non? Entón, é unha reivindicación que non debería existir, pero que ten que existir, porque custou moito facerlle un espazo, non? Entón, seguen a violencia está aí, as mulleres temos moitas dificultades para vivir en igualdade, polo tanto, temos que seguir reivindicando o 8M. E ademais, o meu fillo naceu o 8M, co cal, bueno, unha data especial por esas dúas cousas. Podes nos recitar algún poema? Podo. Calquera, sí, vale. Vou recitar o que lle gustou a Pilar, porque xa o teño aquí do libro Ningún precipicio. Sostendo unha folla de vide, veñen onda min comela as ovellas. E agora odio e amo a lingua máis áspera, eses ollos amarelos e irreais que me atrapan nun remuíño suplicante. Quero ir canda elas, detrás da mau e da vide, que coman o meu corpo, porque unha extraña paz que me pon do revés lévame, absurda, gorentosamente, a ningún precipicio. Moitas grazas, Olalla. Moitas grazas a vos. E agora algúns dos podcasts que fixemos en Proxecto Competencial, porque non todas as mulleres importantes son famosas. Bos días, hoxe quero falarvos un pouco da miña tía, chamada Elba Domínguez. Naceu o 12 de maio de 1973. A ela encantáballe a música, especialmente tocar ese instrumento tan especial para ela, a bandurria. Era unha muller moi especial para os veciños de Grove, xa que tiña moi bo humor, era sempre moi activa e involucrábase en todo o que facía. E aparte diso, era a única muller que tocaba a bandurria na súa localidade. Ela tamén era un amante do entroido, aínda que iso xa lle viña nos xenes. O seu pai, tamén meu avó, coñecido como Candiducho Barbeiro, foi o que levou por primeira vez nunha comparsa do Grove, chamada Os Felinos de Terra de Porto, con 8 anos. Despois entrou na rondalla da Asociación de Veciños de Terra de Porto, onde aprendeu a tocar a bandurria, e anos máis tarde foi noutra comparsa chamada Os Garoulos. A parte diso, tamén formaba parte da coral polifónica de San Martiño do Grove, colaborando tamén coas de Lores e Portonovo. E ao mesmo tempo era a única muller integrante do grupo de cantos de taberna Arroba de Viño. Lamentablemente faleceu o 21 de novembro de 2021, con 48 anos, despois de pasar 6 loitando contra un cancro de mama metastásico. E ata aquí chega esta presentación sobre a miña tía. Moitas grazas. Shut up and sit down.
Emma é a miña irmá maior e na actualidade ten 18 anos. Vai cumprir 19 anos o 24 de marzo. Ela estuda Filoloxía Inglesa na Universidade de Santiago de Compostela, USC, para ser profesora de inglés de secundaria. De pequena xa lle gustaba o inglés e sempre quiso ser profesora. O instituto xa tomou a decisión correcta, xa que encontrou inspiración na súa profesora favorita. No ano, os seus primeiros anos de instituto, tivo a oportunidade de formar parte do coro do instituto que o dirixían Eva e Fernando. Era un coro moi entretido e que colaboraron con varias asociacións. Gustalle moito o tenis, xa que é o seu deporte favorito. Ademais, está federada nel. Tamén gustalle moitos idiomas, o inglés e o francés, que tamén o está dando na universidade. No seu tempo libre, gustalle xogar ao tenis e quedar cas súas amigas e familia. Unha das súas metas é de ir de Erasmus a Inglaterra e ser profesora de inglés. É unha persoa moi solidaria, lle gusta axudar as persoas que quere e sempre quere ver feliz aos seus seres queridos e aos que o rodean. É unha persoa bastante faladora e tamén sabe escoitar. É unha persoa cabezona, honesta, curiosa e expresiva. É moi traballadora, pero tamén deixa as cousas para o último momento. Ao largo da súa vida, ha demostrado ser unha persoa traballadora e sempre disposta a afrontar novos retos e a seguir aprendendo. Ola a todos e a todas. Este día temos con nós a miña avoa, Solita. Quero comezar dicindo que esta muller cociña mellor que unha persoa que se apunta ao programa de Masterchef. E eu seino porque cada luns e cada venres vou comer a súa casa, que está en Noia, e gozo da súa exquisita e deliciosa comida caseira. Indo un poquinho máis cara atrás no tempo, foi a fundadora dunha empresa chamada Mobles El Toro, xunto co meu avó Xosé María. Esta tenda foi o mellor que puderon facer en toda a súa vida. Mobles, decoración para casas, sofás, mesas... Eso era todo o que vendían. Meus pais sempre están a dicir que moito do que temos agora é gracias aos meus avós, sobre todo meu pai, porque é o fillo dos meus únicos avós, porque miña nai perdeu o seu pai cando tan só tiña 11 anos e a súa nai cando eu só tiña 4. Dentro do tema laboral, eles tiñan que dirixir toda esa empresa e, aínda que só tiñan un local, daba moito traballo porque eles só eran 2 persoas. Puxeron ese nome Muebles El Toro porque a meu avó chamabanlle Torito e agora chamanlle así ao meu pai, cousa de descendencia, creo eu. O símbolo da empresa é un touro de pé vestido cun mono azul parecido aos que levan os pintores ou obreiros e por debaixo unha camiseta branca. Por último, só me queda dicir que espero tela moito tempo cerca e tamén seguir gozando a súa exquisita comida. Un saúdo e ata loguiño. Ana Isabel Romero Martínez, ou sexa, a miña nai, naceu o 12 de decembro de 1974 en Margalo, Noia, a Coruña. Co cal, este decembro fixo 50 anos. Realizou os estudos de primaria no CEIP Felipe de Castro e estudou secundaria no IES Virxe do Mar. Despois diso, matriculouse en Económicas en Santiago de Compostela e, como non lle gustaba, fixo un curso de FP en Ribeira e traballou como administrativa en Movistar durante 7 anos. Pero, realmente, o que a ela lle gustaba era facer cousas coas mans. Aí foi cando abriu unha pequena tenda de coiro e comezou a facer feiras. Nunha desas feiras, coñeceu ao meu pai. E xusto 2 anos despois apareceu Nora, o 26 de marzo de 2012. A día de hoxe, miña nai segue sendo artesá de coiro.
segue tendo a tenda de coiro aquí na nosa vila, e ademais fai feiras por toda Galicia e o resto de España. A min gustame moito ir con ela, porque despois pasamos o resto de fin de la fora. A miña nai apasionalle moitas cousas, por exemplo, sacar fotos, ir de viaxe, as motos, ir á praia, etc. Tamén lle gusta moito camiñar polo monte ou ao polo dun río e mirar os insertos, os animaliños, as plantas, as flores, todo o que hai. Cando era máis nova, miña nai participaba en algunha que outra competición de tiro ao prato co meu avó e cos meus tíos. Sempre foi unha rapaza un pouco diferente aos demais. Bueno, este é a miña nai, artesa de coiro, amiga dos seus amigos, independente, traballadora e a mellor nai do mundo mundial para mí, ainda que non me remota a ver. Non sei cara onde vou, só sei que o viño matou